Benvidos e boas noites dende o Pazo da Cultura, auditorio principal do Pazo da Cultura de Pontevedra, onde voltamos despois dunos días, de unas semanas que estivemos por outros recunchos deste edificio a propósito da cita semanal que temos aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Nesta ocasión temos reunido aquí na nosa virtual mesa de tertulia e debate dous alcaldes, dous compañeiros de profesión da profesión xornalística e un restaurador convidado hoxe. E dirán vostedes, esta mezcolanza que sentido ten? Bon, pois a intención non é outra que falar de festa. Falar de festa e falar de Galicia é falar de comida, de paparotas, de romerías, de verbenas, de licor café e de moitas outras cousas que forman parte do noso ADN. E deso queremos reflexionar. Hoxe non pretendemos facer un debate sesudo, senón máis ben un debate sociolóxico, divertido, e de eso terán moita responsabilidade os que están aquí hoxe, que paso a presentar de inmediato. No sector alcaldes temos a Luisa, como está? Luisa Piñeiro, benvida. Hola, moi boas, que tal? Alcaldesa de Moraña. Grazas por estar aquí connosco de novo. Gracias. E Luciano Sobral, que tal, alcalde? Benvido. Luciano Sobral, alcalde de Poio. Ambos os dous representan dous concellos, dous conceptos, dous modalidades de festa que imos enseguida a referir. Deste sector de acá temos algún compañeiro, incluso estará perdoando todavía que non permitira hoxe a súa sexta. Están aquí connosco Rieste, Rodrigo Cota. Rodrigo Cota, benvido, grazas por estar aquí connosco. Alfonso González, gracias Alfonso, grazas, moitas grazas. E no medio de ambos os dous, o noso restaurador convidado de hoxe, que é Tino Rodiño. Que tal? Como estás, Tino? Boas noites, pois ben. Menuda liada, non? Menuda liada, me metestes... Eu non sei que pinto aquí. No, sí, xa verás que sí, xa verás que sí. Pero bueno, gracias por invitarme. Se temos que falar de festa, de feira, de paparotas, xa está xustificado. Bueno, pois sen máis dilación, imos coa charla de hoxe. Así de arrancada, estarían vostedes de acordo no concepto de que precisamente, como os plantexaba a todos vostedes no email previo, estarían vostedes de acordo en que o que máis nos une os galegos son precisamente as festas e as paparotas, que é absolutamente fundamental no noso ADN como pobo, como identidade do noso patrimonio inmaterial que din a xente así cando se pone moi sesuda? Bueno, pois, desde logo, na miña opinión, as festas sí que unen a xente, a sociedade, e iso é unha das probas. Ahora mesmo empezamos no mes de xuño con todas as festas, e sobre todo do que vamos a tratar hoxe así tamén aquí, moitas festas gastronómicas, que creo que Galicia se caracteriza por esas festas gastronómicas en todos os concellos. Non sei se queda algún concello que non teña festa gastronómica, non? Pero, bueno, ese é bo. E é certo que nos, os galegos, pois temos ese ADN que nos identifica como festeiros, como que debo comer, debo cociñar e debo a siesta tamén, ás veces, non? Con noso amigo Rodrigo. Vai che quedar, Rodrigo. Pero, bueno, hoxe nos quedamos con esa impresión de Rodrigo, non? Pero sí que é certo que, ademais, en Galicia, eu creo que estas festas, pola parte que me toca, no meu concello, festas gastronómicas, que logo falaremos máis adiante, pois teñen un certo carácter social, non? E é certo que se xuntan as familias, se xuntan os amigos, xa non só na mesma casa, non? Nas nosas familias, sino que vamos de concello en concello, de festas en festas, a celebrar estas festas, a pasar o día de romería, que era moi típico aquí en Galicia, ir antiguamente de romería. Nalgún sitios todavía se mantén esas tradicións, non? No meu concello tamén teño unha festa de romería, pero sí que é certo que eu creo que vai dentro dese ADN dos galegos, dentro dese carácter social, familiar e sociables que somos nós, non? E que eu creo que nos diferenciamos do resto de España nese sentido, non? Probablemente estamos así en unha rolda inicial de toma de contacto e logo é debate aberto, é coloquio e tertulia. Pero así, para que cada un de vostedes vaya posicionándose. E de feito, ademais deso que supoño tamén coincidirá o alcalde de Poio, hai moita transversalidade nas festas, é dicir, probablemente aí límanse moito as diferenzas de todo tipo, dende a políticas hasta as outras, non? Teño a sensación, non sei, vostede leva moito tempo de alcalde e ten moita experiencia. Que di? A ver, como na propia vida hai de todo, non? Claro. Entonces, bueno, a veces sí ou a veces menos, pero en calquer caso, as festas, efectivamente, o que é unha boa mesa, sentados diante dunha mesa, pois é onde mellor se está. Desde logo cos amigos,
tomando unha boa tapa, tomando un bo viño, tomando unha cerveza, eu creo que é onde realmente un pode discutir, pode falar, pode intercambiar opinións. E, efectivamente, as festas no noso país pois, son algo importante en canto a tradición, en canto tamén, eu creo que son un atractivo tamén do punto de vista do turismo e tamén da propia actividade económica. É dicir, moitas veces, moitas das festas gastronómicas nacen incluso por iniciativa moitas veces personal, veciñal, de un grupo de amigos, e que o que buscan é, polo menos buscan que eso teña un atractivo para o lugar onde se celebra, para que tamén teña unha rentabilidade económica, claro. Evidentemente que sí. Alfonso, ti eres de Campolameiro, e aí tamén vívese con intensidade a festa, dende o Entroido, por exemplo, que é moi peculiar, moi particular, ata outro tipo de eventos. Que sensación tes ti, precisamente, con respecto a este concepto de que a festa une os galegos? A ver, a festa une os galegos porque, evidentemente, son moitos anos de facer o mismo. Entón, unha actividade que se repite e, ao final, faise costume. En Galicia hai moita festa, moita, que non se sabe as que hai, porque eu estuve mirando un pouco... É imposible. É imposible. Eu tampouco atopei unha cifra fiable. Hai cifras moi dispares. Pero, partindo da base que tampouco está moi claro cantos núcleos de poboación hai, que son, eu xalín de 60.000 a 40.000, pero poñamos que haxa 50.000 núcleos de poboación. Todos teñen unha festa, como mínimo, vale? Outra cousa é que agora mesmo se fagan a raíz da crisis, pero como mínimo todos teñen unha festa ao ano. Eso nace da dispersidade demográfica, do individualismo noso, porque se eu vivo nunha aldea con 4 casas e o de enfrente trae a Panorama, eu a París de Noia, porque non podo ser menos, e aínda que non teña cartos o resto do ano para facer nada máis, pero truxen a París de Noia. Eso estaba no ADN. A eso súmanse as romerías tradicionais que existen, que eso xa ten outra explicación antropolóxica, un pouco de unha religión un pouco especial, despois vou vos contar unha anécdota sobre as festas religiosas, pero bueno, as romerías que están aí e que teñen moitos seguidores, e súmaselle a eso as festas gastronómicas, moitas delas impulsadas por alcaldes, no seu momento, porque viron o negocio. Dixen, vou facer unha festa gastronómica, coa dinamización do turismo vendo a fácil, pero sobre todo tamén moitas desas festas foron aproveitadas para recaudar votos entre a poboación. Había festas gastronómicas que a xente estuvo pensando, hilvanándose os sesos de que se podía facer, porque hai festas gastronómicas de todo. O churrasco é o máis simple, o pulpo tamén, vale. Depois sumamos que desde o roscón, pimentos de Padrón, hasta de caracois, que se fixa agora en Cotobade, en Salsixo de Sacos. O sea, xa non queda nada por facer unha festa gastronómica en Galicia. Entonces, claro, como non vamos a ter festas? É imposible. Non sei se haberá das algas, pero bueno, probablemente. Sí, creo que hai, creo que hai, sí. Podería ser. Rodrigo, e ti? Bueno, vamos a ver, eu penso que o que son as festas gastronómicas non é máis que un xeito de oficializar o que é unha tradición hai textos da Idade Media no que se fala de que nas festas pois se fai unha feira e a xente come e a xente bebe, quero dicir, o que se fai é pois adaptar aquela tradición secular ao que é a gastronomía propia de cada lugar. Eu viví unha temporada en Pontecesures e chegaron a facer unha festa dos ovos fritos con chourizo, porque ali non hai, claro, como a da Lamprea, que tal, xa estaba noutro sitio, pois o alcalde dixo, que facemos el? Entón montou aquel, durou 2 anos, afortunadamente, pero bueno, quero dicir que... Acabarían os ovos. Acabarían o chourizo. Pero, bueno, eu tamén, pois, por non desviar o tema, para centrar un poquinho o debate, me gustaría preguntarle aos dous alcaldes se van presentarse nas vindeiras. Eso non estaba no guión. No, a pregunta queda e logo que resposten, pero rematamos o turno inicial de palabra con Tino Rodillo. Para vostede que está metido nas cociñas do seu establecemento, que ademais traballa na restauración, no catering, etc., cando mira o mapa festeiro tan só da nosa provincia, non alucina por colores, porque, por exemplo, sen decir o concello, pero é que temos incluso ata unha festa dos callos en agosto, que mira ti que é salvaxada, non? Unha festa dos callos en agosto, e que vai moita xente, por certo. Moita xente. É por aquí cerca. Non, se non é moi lexos. Os galegos gustanos a festa.
xa, e dicías que, bueno, que xa hai moitas festas, eu como rostador, como a miro, eu, moi ben, se miro un plan de negocio, canto máis festa, mellor. A xente, cando está de festa desprendida, pois, bueno, gasta máis, sobre todo as festas de verano, de primavera, se está o tempo, pois a xente sale, e, bueno, divírtese, festas de toda a clase. Si falamos, pois hai, bueno, pois a festa do Labariño, a festa do Carneiro ao Espeto... Algunas parece que estuvieran collidas así con alfileres, ¿no? Bueno, temos festa da empanada, o sea, da empanada, de toda a clase de mexillón, as que queiras, 20. De todos, pero, bueno, os galegos, non sei se os galegos gustanos salir de festa. Eu, polo meu traballo, non podo disfrutar moito, pero deixo no restaurante que calquer motivo, sea, para celebrar unha festa sempre se busca unha disculpa. É o importante, como diz outro, é eso, ter un motivo para salir da casa. E as festas, pois un motivo máis que suficiente para salir. Además, temos un xeito especial de celebrarlo. Sí. Porque eu leía, por exemplo, moito ao redor desto, unha colega xornalista nosa, pero de Madrid, falaba desto e escribía, las fiestas en Galicia no son street food, que suena como muy tal, ¿no? Es decir, comida de calle, ¿no? Comida de rúa. Claro, evidentemente, nos facémolo ese plato, carpa, a ver, que aquí comida de no rúa, campo da festa. Comida de rúa aquí non é ningún bocadillo. No, pero bueno, que é outro concepto que non ten absolutamente nada que ver. Sí, probablemente o que vende fora chocalle moito a primeira vez, logo aficionase porque pero es cando veña aquí gusta, cando veña aquí gusta. Porque eles despois que estas cousas gustalle. Gustalle comer a sardiña ali co pan, ali con esas cousas, o pupiño mollalo pan, o sea, esas cousas gustalle. Non hai que ver máis que as colas en Sanxenxo o día do turista. O día do turista. Para coller unha sardiña. Y aquí en Pontevedra San Bieito. Bueno, pues igual. Hai que decir que cando calquera festa ten unha degustación gratuita, éxito rotundo, porque a veces é dicir, cando é gratis, vamos, eso non é polo produto, é porque é gratis. Porque é gratis, claro. Pero o produto axuda. O produto axuda, pero hai veces, a veces non ten nada que ver con isto, pero a veces eu vou ao supermercado, hai supermercados que cobran a bolsa da compra e hai supermercados que non o cobran. A que cobra a bolsa, pois o cliente non leva, leva as tres cousas no brazo. E ao outro, pois, se che regalan, pois colles 3 ou 4. Bueno, temos que escoitar o que di a rúa, temos unha enquisa, pero eu non quería deixar sin resposta a pregunta de Rodrigo Cota, porque ia en serio a pregunta ou era unha carallada? No, ia en serio, non? Entonces, en serio, rápidamente. Poden contestar sí ou non, dende o punto de vista gastronómico. Gastronómico. Pero a pregunta é, vostedes van pretenden repetir como candidatos a alcaldía dende o punto de vista gastronómico tamén? Esa é a pregunta. Sí, Luisa. Eu espero comer carneiro ano que ven tamén. Como alcaldesa. Pero en un ano en política, verdad, Nito, pasa moito, é moito tempo. Pero bueno, esperemos que sí, que daqui a un ano nos podamos comprometer a presentarnos tamén. No, non é noticia, non é resposta nese sentido. Hasta despois do verán a organización non terá definidos os candidatos, así que hasta aí eu espero comer. Non se molla, non se molla. A organización non ten nada que ver co... Entre nós, está de carallada. Vai seguro. O que si é certo que penso comer as ameixas en Campelo o ano que ven. Entón xa está. Podemos ir á rúa? Imos ca enquisa, por favor, compañeiros de realización, a propósito de a xente. Gústalle a festa? Vai de festa? Gústalle as romerías? Escoitamos, vemos. Que aquí hai moi bo produto. A ver, evidentemente, pois o queixo de Arzúa, o choco en Redondela, a ostra en Arcade, tal, todas esas feiras están moi ben. A las fiestas de aquí de la Peregrina, algunas fiestas gastronómicas que aparecen por los pueblos, pouco máis. A Calvao eu dis. Pois eu en agosto vou á festa da empanada, que é gastronómica, despois vou a verbenas e así, a romería, así. Porque eu como vivo nunha aldea, pois todos os povos de arredor todos teñen festa, claro. No, yo fui a la del Carneiro al Espeto, en Moaña, en Moraña, la verdad que ahí ya me pillas. ¿Y cuál más? A las fiestas del marisco también ahí en Combarro. Sí, la Festa do Mar le llaman. La del Grove. La del Grove, por supuesto, esa nunca se falla. Hay miles y todas están buenas. Muy
El otro día hubo ahí una en Redondela que también me apetecía haber ido, era el Choco. Y bueno, todas están buenas, hay que ir a todas. No vamos a tantas fiestas gastronómicas porque no somos de aquí, somos brasileñas. Pero a nosotros nos gusta mucho a Galicia y la gastronomía de Galicia. A las de la Peregrina porque vivo aquí, pero poco más. Y las de San Censo, sí, Santa Rosalía, suelo ir. No, gastronómicas pocas, ¿eh? A las fiestas ella, se acerca ella, a las verbenas, pero gastronómicas pocas. ¿De todo Galicia? De todo Galicia vamos al Pulpo de Mugardos, concretamente, esa es la única. Solo de Albariño, porque vivimos aquí hace poco. Yo alguna vez he ido a la fiesta del pulpo de Allariz, pero bueno, y al Percebe en Rinlo. Allí... Sí, ¿y dónde más hemos ido? ¿En Cambados? ¿A qué? A la fiesta de, ¿qué era? ¿Cambados? En Cambados, yo he estado en Cambados, ¿podría ser la Zamburiña? Pues sí, pues oye, no, me estoy perdido, ¿eh? Pero oye, nos gusta todo, ¿eh? No os preocupéis, ¿eh? Nos da igual que sea una cosa u otra, ¿eh? Bueno, y procurad hacer más ferias, ¿eh? Más, pero non hai, imposible. Habrá que inventala. Bueno, o que é evidente que a xente, había xente de fora, ten coñecemento da existencia das feiras, ten incluso sinaladas algunhas como moi especiais. Estamos, evidentemente, ante algo que ten unha capacidade de convocatoria de chamada espectacular. Non só entre nós, que é un xeito noso, moi noso, de celebrar as cousas, senón de reclamo turístico. E iso conduce precisamente ao que plantexaba Alfonso, de que vostedes, alcaldes, apostan evidentemente por isto porque é un excelente reclamo. É un excelente reclamo turístico, un excelente motor económico, unha ferramenta de coñecemento, ademais, dos seus respectivos povos. Que sería de Moraña sin un carneiro espeto, por exemplo, non? Claro que, bueno, esa festa, xa que a magnitude que ten hoxe en día, pois é un gran reclamo turístico. O ano pasado me atopei xente que veña que eran alemáns, xaponeses, estuveron un ano tamén franceses, e, bueno, pois xente que ao mellor está visitando Galicia nese intre e se acerca ás festas, non? E date conta, pois, que ese día ali na Carballera estamos falando mellor de comer, pois, 2.500, 2.600 personas, aparte de todos os que visitan o pobo ese fin de semana, pero xa non tan só ese fin de semana, durante todo o mes de xullo, temos durante todo o mes de xullo unha serie de actividades, hai un concurso tamén de tapas gastronómico ao principio do mes, tes un montón de actividades, eventos deportivos, pois bueno, un torneo de básquet de 3x3 que hai en Moraña tamén, que ven xente incluso de toda España e xente de Portugal, pois bueno, un reclamo turístico e eso pois repercute na economía do noso pobo, evidentemente, non? Se consume moitísimo máis, se está na rúa moitísimo máis e é máis apetecible pois ese reclamo. Moraña ten, digamos, o carneiro espeto como gran referente. O caso é un concello do interior. O caso de Nito Sobral é un concello costeiro, Pollo, con moitas parroquias, cada unha ca súa personalidade, a súa identidade, e probablemente cada unha con unha festa moi diferenciada. É dicir, venme a cabeza dende a festa do mar, a festa da Meixa, a super sardiñada da véspera de San Xoán, que está aí a piques, por certo, é moi diferente, non? No Misillón en Combarro, e últimamente un grupo de veciños en Lourido tamén tuveron a iniciativa de facer a festa da Navalla, tamén a festa do Berberecho, de dicir que é un concello como o noso, que é basicamente concello vinculado co mar, basicamente co mar, en este momento, pois ten, evidentemente, pois unha tradición de festas. A máis antigua, por certo, do concello, nace no 88, que foi a festa da Meixa de Campelo, que foi unha iniciativa dun grupo de veciños de ali, da Asociación de Veciños, e que despois, no ano 92, xa asumiu a Corporación Municipal naquele momento, e desde aquela, pois, quen organiza a festa é o concello. Pero o que dicía a alcaldesa de Moraña, o que dicía Luís, evidentemente, alrededor dunha festa gastronómica, pois se move non só todas as actividades que hai desde o punto de vista da gastronomía, pero tamén todo o que ten que ver con todo o que se move alrededor, todos os restaurantes que hai, os bares que hai, eses días traballan, pois, non só é a carpa, sino que tamén traballan os establecimentos que están no entorno, non? Porque se move moitísima xente.
E non digamos, por exemplo, o que é a Festa do Mar. A Festa do Mar, que xa é no mes de agosto, evidentemente xa é un mes con moito tirón desde o punto de vista turístico, pero a Festa do Mar e pasan miles de personas. De todas formas, eu teño unha dúbida. A ver, por exemplo, no caso de Pollo, a Festa do Mar, que é así a principal na Moraña, o Carneiro ao Espeto é a principal, pero é que Moraña ten unha peculiaridade que ten os Milagres de Amil, que é unha romería impresionante. A Rapa das Vestas de Amil, que é outra festa tamén con unha tradición moi particular, e despois está a romería de Santa Xusta, que tamén non se queda atrás. Pero, centrándonos no Carneiro na Festa do Mar, os concellos teñen calculado entre o que gastan na organización e o suposto beneficio que deixa, esa balanza como é ao final? Bueno, al número non vas a entrar, pero sí é evidente que é un saldo moi positivo. Date conta que, como ben decía o alcalde, non só é o que se vende ali dentro do recinto desde ese día esa festa, que é o que organiza o Concello, non? Date conta que, por exemplo, en Moraña hai un montón de restaurantes que durante todo o fin de semana hai degustación de carneiro e se desplaza durante todo o mes de xullo, ao longo de todo o ano, porque eu ainda fai 15 días quería ir a comer un carneiro espeto a 2 ou 3 restaurantes ali en Moraña e se comía carneiro espeto, e estamos falando do mes de maio ou no mes de febreiro, que tamén estuven e había outro grupo máis comendo, o sea, é ao longo de todo o ano que hai esa actividade, e despois caterings tamén que hai que se desplazan a outros concellos. Entonces, a ver, como a organización desde o concello, o sea, a Festa do Carneiro Espeto, unha organización propia do concello, si tes un pouco contabilizado esa rentabilidade positiva, dende logo, non? Pero de cara á hostelería privada, ao negocio privado, a toda a economía particular, pois eu considero que é un gran baluarte económico. Digamos que non só sexa que o que se inviste se recupera e queda superávit, sino máis ben que o que se inviste sirve para promocionar ao longo de todo o ano e repercutir en todas as empresas particulares e autónomos que traballan no noso concello ao longo do ano e que se ven beneficiados tamén. Planteando así, evidentemente, o Concello non fai esa inversión ou esa actividade para que revirta, digamos, directamente unha ganancia. Un beneficio, efectivamente. Porque eso tamén pasa igual nas festas patronales, que tampouco nunca recuperas o que invirtes, ou nunha actividade deportiva. Do que se trata é de que hai unha rentabilidade económica no entorno. Sí, pero eso genera movimiento, genera... É unha economía local que repercute na economía local. Que se traes un campeonato, non sei, de fútbol sala ou traes a fútbol sala feminino que se celebra por, non sei, o campeonato de España e invirtes aí, eso non vas a recuperar. Pero o que recuperas é, por suposto, a actividade económica que se genera no teu concello. Eu creo que hai que verlo así. En Meaño, o sea, non estamos cerca do Grove ou cerca de Cambados. Moi de confluencia, claro. Cerca de Sanxenxo. Claro. Vostede pode notar dende a Festa do Albariño hasta... Na Festa do Albariño, por exemplo... A Festa da Cebola, non sei, digo eu. Nas habitacións este ano, pois, a demanda foi, enorme, terrible, non se dou atendido todo o que había. Non estamos, 10 kilómetros non son, quer decir, que non é distancia, pero non se afecta, quer decir, a do Marisco do Grove, pois tamén, Sanxenxo, pois tamén, Moraña, xa nos queda un pouco máis lexos, ou non é a nosa zona de influencia, pero sí que as festas cercanas nos beneficiamos económicamente no traballo, e nós como negocios, se traballamos, pois, o personal ten traballo, os proveedores venden mercancía, o sea, todo é, digamos, un círculo, pois, que eso genera puestos de traballo, genera movimiento na economía. Estamos a falar, Rodrigo, de un dinero, de uns cartos ben invertidos, non? Ben investidos por parte dos concellos. Eu concordo cos alcaldes, co alcalde e coa alcaldesa. Non é un investimento para buscar un retorno para o concello como institución, senón para o municipio como generador de riqueza e de darse a coñecer. Eu, por exemplo, vou todos os anos penso que dende o primeiro ano é a única festa que vou todos os anos, que é a da Meixa de Camperín. Dende que se inaugurou, pois non sei xa... 88 foi o primeiro ano que facían os vecinos daquela. Non hai ano que perda esa festa.
A min é pois casi como un ritual religioso, non? Vouche decir que todos os anos coñezo e falo con xente que de outro xeito non teria ido a coñecer Poio. Van porque é a festa da Meixa, e como lle gusta comer a meixas, pois van ali e logo pois dan unha volta polo concello, van a Combarro, coñecen o concello. Non é o que gasten ese día, sino que é xente que logo volve, que logo marcha dai falando ben de Poio, e fala de Combarro, e fala de Raxó, e fala de Campelo, e fala de en fin, pois do concello. É unha promoción que non hai cartos no mundo para pagar iso. Evidentemente. E falando, levamos 25 minutos xa. E teño que facer a primeira pausa publicitaria, brevísima. E de seguido, continuamos aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Ata agora mesmo. Seguimos, Contrastes, segundo bloque neste programa de hoxe aquí en Canal Rías Baixas, onde estamos a falar de Galicia, terra das 1000 festas, feiras, verbenas e paparotas. Vai no noso ADN, é un xeito de ser, unha característica moi especial, como estamos a falar precisamente cos nosos convidados de hoxe, que son Luisa Piñeiro, alcaldesa de Moraña, Luciano Sobral, alcalde de Poio, Alfonso González, xornalista, Rodrigo Cota, xornalista, e Tino Rodiño, o que hemos liado aquí no medio, precisamente, como decía él. Estou a gusto. Restaurador, está a gusto, isto é importante, está pasándolo ben. Estamos a falar precisamente desto, das festas, porque estamos a piques de iniciar o que poderíamos decir a tempada punta, non? Que vai prácticamente agora en xuño. O vindeiro fin de semana coido que será a festa da Troita, a Troita en Ponte Caldelas. E a partir de aí metémonos en xuño e isto empeza a ser un fervedoiro de festas, feiras, verbenas e demais. Precisamente unha das máis significativas pode ser probablemente a noite de San Xoán, a noite das cacharelas, que vívese dun xeito moi especial, por exemplo, no seu concello, señor Sobral. É probablemente unha das festas máis senlleiras, tamén na que máis, digamos, preocupación hai por parte do concello por todo o que ten que ver tamén ca seguridade, en fin, todos esos aspectos que inevitablemente hai que ter en conta. Sí, pero bueno, é unha festa onde, aparte do que é a propia festa, que, por tanto, é o patrón, non? É o patrón do concello, San Xoán, aparte do que é a festa que organiza o concello, a sardiñada que facemos no recinto da Seca, despois tamén hai moito encontros de amigos e polos barrios, polas parroquias, onde se xuntan alrededor dunha fogueira, dunha cacharele, e comendo sardiñas. Hai anos para cá que se foi introducindo tamén o churrasco, no sentido, porque non sei se foi... É máis barato, máis barato. Unha festa sin churrasco non é festa. Eso inventouse despois cando foi subindo de precio a sardiña. O que, desde logo, que se valora, que na fin ali na parroquia de San Xoán, ademais, o que se sigue valorando é ese concepto, esa reunión de amigos, o que falábamos un pouco antes, non? Amigos ao redor desa fogueira, e desa mesa, e dese vaso de viño, é algo que picar, sobre todo as sardiñas. E en canto a eso, por sorte, a seguridade, a xente a respeta moito esa noite, non? Nós tamén temos os reténs de incendios e os reténs de protección civil, pero, dende logo, que hai moita precaución en todos os ciudadanos. Hai moitísimas. O ano pasado déramos 100 e algo permisos de fogueiras. Entón, e nunca tuvemos ningún así incidente que houbera que destacar. E a festa de San Xoán, como tal festa patronal, dende logo, esa noite do 23 ao 24 é unha noite especial, evidentemente. E o Concello organiza na Seca a sardiñada, unha sardiñada onde participan centos de personas, e, bueno, creo que ten que ver tamén coa gastronomía, pero, dende logo, é algo simbólico xa para nós, non? É algo simbólico. Xa non é tanto unha festa gastronómica, senón que é algo simbólico onde a xente vai a tomar unha taza de viño e a tomar unhas sardiñas. Diso hai moito, verdade, Alfonso? Porque, por exemplo, claro, o motivo de convocatoria era eso, a festividade, o santo, o patrón, a procesión, a romería, a veneración a unha determinada
a vocación religiosa, pero a partir de aí, evidentemente, hai unha variante que é unha variante puramente gastronómica e festeira. A ver, eu teño unha dúbida existencial moi forte. A ver. Se as festas religiosas de gran fervor religioso e sacamos o churrasco e o pulpo, a ver canta xente iría, vale? E aí teño unha anécdota que era que comentaba antes ao principio. Nunha ocasión, non vou a decir datos moi concretos porque se vai a saber e tampouco quero abusar do comentario, nunha ocasión falando dunha festa moi coñecida daqui do noso entorno, onde vai moita xente, fan promesas e todo isto, bueno, falando cunha monxa que reside en Galicia, que non é galega, a monxa me dixo que ela estaba sorprendida de como se vivía ese tipo de festas en Galicia, porque eso non era religión, eso xa era superstición. E entonces que ela estaba sorprendida. Entón eu dixen, estaba na radio, e dixen, bueno, se me podía facer ese análisis en directo, pues, falando e tal. E me dixe a señora, no, por favor, yo no. Yo se lo digo por lo que es. Hable usted con el cura, porque estos son negocios de los curas que los tienen muy bien montados y les va bien. Esto dito por unha monxa. Entonces, a forma de vivir esas celebracións en Galicia son moi particulares, porque a xente vai con un gran fervor religioso, con o cual eu non me vou a meter, evidentemente, cada un que crea no que queira, pero inmediatamente todo o mundo, se vas a unha romería e dices a que ven e tal, dice a unha misa, pero despois a comer o pulpo ou o churrasco. Sí. Claro, que ti vas á misa, pero despois da misa solena hai que comer. Claro, claro. Perdón, e os que van ao Rocío tamén. Bueno, pero ti quita o pulpo e o churrasco e a ver cantos van á misa. Eso é o que quería decir. Os que van aos milagros da Mil van porque sienten eso. Os que van á Virxen da Lanzada, os que van a San Benito de Lores, e os que van aos ataúdes na Pobra tamén, non? De Leres, no de Lores. De Lores, sí. Perdón. Lores do meu concello. Perdón. Leres aquí. Eu estaba pensando en Caballa. Eugenio pensou que o alcalde de Pontevedra se había feito un San Benito. Sigamos. Haberá que facer tamén a festa de San Benito de Lores. Pero, bueno, hai unha cousa, que con ao fío do que comentabas ti. En Galiza a veces non é moi fácil separar o que é unha festa gastronómica ou religiosa ou pagana. É dicir, en San Cibrán a xente vai a bendecir ramos, non? Antes iban a bendecir amuletos, non? Alicornios, exvotos, ata que a Igrexa prohibiu bendecir este tipo de cousas. Entón, a xente vai, eu ainda o vin o último ano, e mete un alicornio no medio do ramo, para que yo bendiga o cura. E que dicen, bendeciume o amuleto, non? Pero, e logo, lógicamente, comen. Pero, ao mellor, se lle quitas a tradición, as romerías, as voltas que dan, a pedriña no tellado, ao mellor non van. Bueno, a ver, efectivamente, a Igrexa aproveitouse desas tradicións ancestrais e reciclounas. En Campo Lameiro, simplemente un dato, en Campo Lameiro hai unha festa que é en San Antonio en Penalba, onde está o Coto de Penalba, que está a famosa Pedra da Serpe, un dos petroglifos máis visitados, era un castro antigo que estaba, supónse, adicado á fertilidade, e agora está adicado a San Antonio, cunha pequena ermita ali, eso é... Sí, bueno, tamén pois na Lanzada, por exemplo, non? Pero, bueno... Na Lanzada, pero eu, fin de semana, por exemplo, temos un bautizo dunha persona, unha parexa, que a muller foi, pois, bueno, non daban tido un crío, e foron á Lanzada, ás 9 horas, e a raíz deso, será coas 9 horas ou non, tuveron un crío, que as 9 horas non foron suficientes. Bueno, no, home, algo farían, algo máis farían. Non estamos en horario infantil, pero bueno, é oído que tampouco é necesario. Algo hai. As 9 horas dice o cura, porque falando co cura, que foi o que taxo, as 9 horas algo fixeron. E dice, díxeme, máis do que ti pensas. Bueno, eu non vou a dudalo, pero algo máis claro que tuvo que haber, eso é evidente. Pero mira, seguindo volvendo, retomando o asunto, eu lembro dende moi meniño ir á festa de San Xoán, cando non había festas gastronómicas, eu convidábame sempre uns amigos de meu pai, que é Sabino, ali de Vilariño, vale, coñécelo, non? E íbamos ali a comer a casa dele, non? E o que era unha festa gastronómica,
na casa de Na cada casa. quen, como Sí, sí. tamén seguirá sendo agora. Sí, sí. E logo a festa. E logo íbamos pois onde estaban, eu que sei, as atraccións, a feira e tal. Pero era, sobre todo, agora que o recordo, máis que nada era, sobre todo, unha festa gastronómica. É dicir, ali montaban unha papadela para 30, 40, 50 persoas, e ali estábamos todos, e o que íamos era a comer. E logo a festa, que casi non sei se era máis a papadela unha excusa para ir á festa ou ao revés, non? Pero aquelo era en sí xa unha festa gastronómica, que logo co tempo pois se institucionaliza e se fai o Concello, pois digo, xa que estamos todos aquí a comer, pois montamos unha sardiñada, non? Pero é verdade que se non fora por aquelas comidas, que eu estou falando cando eu tiña, pois nada, entre o mellor 5 e 10 anos, non? Ou, sí, entre 5 e 10. Pois, se non fora por aquilo, eu non sabería hoxe o que é vivir unha festa de San Juan en Pollo. É que, por certo, a ver se me fai pregoeiro, porque estou facendo publicidade aquí do Concello e das festas, pois... E logo falamos tamén de... E na mesa un bo carneiro. Claro. O sea, Rodrigo deixa a súa candidatura para dous pregóns nos vindeiros anos. Pero probablemente, voltando ao que decía, o xérmolo sexa precisamente esas comidas, esa lembranza que tes, que efectivamente, de papadelas, de paparotas familiares, de amigos, etc. E ese fora o xérmolo do que despois de vino nas festas, porque estamos a falar de que moitas, as máis veteráns, as que poderíamos decir, eu decía aquí no temario que mandeivos, hai Champions League e hai LFP, Liga de Fútbol Profesional, e logo están, claro, a segunda B e outras, porque claro, pero entre as Champions e a LFP hai festas que levan 50 anos, probablemente, que son moi de referencia, de Festa do Marisco, Albariño, sí, 50 como media, pero 50 arriba, 50 abaixo. Aí andarán, Festa do Marisco, Festa do Albariño, pero que estamos a falar dun fenómeno de hai 50 anos, que en 50 anos medrou de un xeito absolutamente espectacular. E o que chama a atención agora é que hai datas, especialmente en xullo e agosto, que prácticamente non hai un día que non haxa unha festa gastronómica. E moitos días hai moitas festas gastronómicas. Supoño que é imposible porse de acordo. E todas teñen xente. E todas teñen público. É certo que comentabades que hai algunhas que, bueno, a Moraña, por exemplo, este ano é a 49 edición, non? Pero sí que é certo que moitas festas... Por certo, é festa de interese turístico galego, non? De Galicia, sí. Pero sí que é certo que hai festas de maior antigüedade e generalmente eran as romerías, as antiguas romerías que había e as festas religiosas, que por onde se empezou todo. E sempre asociábamos pois esa festa á gran comida da familia. Ese día se xuntaba toda a familia e había que facer a mellor comida e estar na mesa canto máis horas mellor e canto máis platos, pois mellor, non? E dai pois irían surgindo. E como ben decías, fai un momento que é certo que nos plantexamos unha festa cunha boa comida. Pero, bueno, a mí por situacións personales me toca a veces pasar festas fora de Galicia. E, por exemplo, en Valencia, nas Fallas, o sea, as paellas as fan na rúa, o que comentábamos fai un momento. É impensable ti estar comendo aquí, pois, na festa da mesa no Carneiro, levar a túa familia a túa casa e comer de pé ali rápido correndo para disfrutar do que é en sí a festa, non? Nós creo que disfrutamos máis do que é a mesa, o plato, a sobremesa, a charla e eso, non? E independentemente que sean religiosas, gastronómicas ou que non sean religiosas, non? A comida sempre vai asociada, a mesa sempre está asociada a unha gran festa, igual que sentarnos á mesa ca familia, cos amigos. Aproveitamos ese día de festa para traer aos teus compañeros, amigos, familiares, veciños e xuntase todo o mundo. E iso creo que é o que nos diferencia tamén un pouco os galegos, non? Nos en Pollo, por exemplo, hasta fai poucos anos, relativamente poucos anos, a romería que había da Renda, chamada Romería da Renda, que era unha romería onde as familias iban andando, eu tamén teño ido, antes para chegar á Renda había que ir por uns camiños, desde ali de abaixo, desde... Ahora xa vamos en coche. Ahora vais en coche, pero bueno, e evidentemente a tradición... Hai xente que vai andando, porque
esta semana, bueno, o martes creo que foi a Santa Rita Milla García, hai xente que vai andando de San Senxo, desde o Grove andando hasta para escoitar unha misa, o sea, siguen levantando, o atractivo, aparte de, evidentemente, da cuestión religiosas e demais, pero o atractivo que tiña para os chavales, incluídeme cando éramos mozos, pois era ir andando hasta ali, ou armenteiras, cabezas, e ir allá, evidentemente, levar algo que comer, e comer entre todos os amigos, e tomar unha tapa de pulpo e comer. Eu creo que eso está moi ligado. Por certo, falaban das datas, seguen vostedes, pero falaban das datas. Ponse de acordo ou é imposible? Chámanse os alcaldes ou non hai xeito de arranxar isto, non hai maneira? Datas das festas. Sí, claro, porque para que non coincida. Ahora eso está establecido, ahora cambiar eso es... É que non hai, é imposible. No, digo os que entran. Os que entran. Os novos. Claro. Pero novos xa non quedan. As festas religiosas xa son o día que teñen que ser. Sí, no, é evidente, claro. E as gastronómicas, pois, oye, a maioría xa levan moitos anos instauradas. Eu non sei, fai anos se facía eso. A da Meixa é do ano 88, xa digo, e a Festa do Mar, que agora sí é que... É a máis recente. Leva desde o 2001. O 2001 foi o primeiro ano. Me imagino que si recientemente empezas ahora cunha festa, intentarás que non te coincida, máis que nada, por eso, por non te... O buscas datas que sexen propicias, supoño que no caso da Festa do Mar, buscaríades no Concello unhas datas que coincidan coa maior afluenza de visitantes, de turistas. Eso sí que se pensou. Claro. Hai que tratar de competir con outra festa, porque non sei se, non sei, o mellor non estou no certo, pero Caldas creo que tratou de competir coa Pascua de Padrón, e creo que o fin de semana das Pascuas. Non foi capaz. Eu creo que non funciona. Eso non é positivo, non. Pascua de Padrón ten unha historia moito máis longa, é moi complicado. A veces eres un concello que estás pegado. A veces non pisar uns aos outros, pois non debe, non. Sí, eu que eu decía, quería apuntar, é que eu creo que vendemos moi mal en xeral Galicia, pero vendemos moi mal as festas, porque a festa é un patrimonio turístico e cultural impresionante, e efectivamente salen, e teñen salido nos últimos anos informacións en prensa nacional, máis que nada de curiosidades sobre as festas de Galicia, non? Pero eu creo que se vendera turísticamente toda a oferta festiva ou festeira que hai en Galicia no Brán, eso sería tremendo. Eu teño casos de xente fora de Galicia que viñeron a Galicia no verán e cando viron as festas 3, 4, as que poderon ir, quedaron alucinados, literalmente, porque dicían, este é outro mundo, depois digan que os gallegos son aburridos e non sei que, non sei cuánto, non, vale, canse moitos mitos, pero se iso vendes ben, e faz unha páxina web e diga, a ver, día 1 de xuño, usted pode comer en tal festa, e pode comer o outro en tal, o día 2, pode ir comer a tal festa, e falo por días durante o verán, e que eso, ademais de que todo o mundo vai a coller moitos kilos de máis, eso é un invento espectacular. Alfonso, sí, pero mira, eu supoño que a xente que é de fora de Galicia, o que pasa é que non coñece, non atopa para a información aína, porque, por exemplo, unha das páxinas máis concurridas é precisamente de ti máis eu, por experiencia laboral, sabémolo ben, páxinasgalegas.es/festas. Pero é impresionante, é un buscador impecable, o sea, por datas, por semanas, por productos, por tal, impresionante. O que pode pasar é que neste intre, o mellor, Rodrigo, pregunto yo a ti, non interese tampouco que se saiba tanto. Bueno, hai unha cousa. Hai unha diferencia entre que queramos que veña moita xente e que isto se poña petado e non podamos disfrutalo, non? Digo eu, o restaurador mírame mal, pero eu estou convencido. Eu penso unha cousa. Quitando aquela festa que se facían cesures dos ovos fritos con chourizo, que lógicamente fracasou, eu nunca na miña vida fun a unha festa gastronómica que non estivera petada de xente. É dicir, a calquera que vayas, eu, pois, o verán pasado, fun, que recomendo moito, ademais, a festa da orella que se fai en Lérez, que fa unha empanada de orella que, bueno, é unha barbaridade. Eu agora non podo ir porque a miña dona fixose vegana, e como non montedes unha festa das ervas ou do pechego, pois estou... Dá ideas. Complicado. Pero vegana en Galicia... Hai un nicho... Pero un nicho... Un nicho de mercado estreito. Pero é verdade que nunca fun a unha festa gastronómica que non estivera chea de xente e con colas para coller a comida.
sea o do Petote ali en Cerded, vayas onde vayas. Entón, promocionar unha cousa que xa ten incluso dificultades de organización, porque outro día en Lín houve xente que quedou sin comer. Sí. Porque imagínate que ainda por riba o promocionas para que veñan 2000 máis e que non hai xeito de darlle de comer a toda esa xente, non? Entón, eu penso que mentras funcionen e estén petadas e haxa colas, é que están, ou é que están ben promocionadas ou é que buscamos a onde ir a comer ou a que festa ir cada día. Entón, claro, entón, que sentido ten, o mellor, gastar uns cartos que máis son públicos? Por exemplo, na festa da Meixa, hai colas. Imagínate que agora lle decimos ao alcalde ou a de Moraña co Espeto que promocionen para que vayan 1000 persoas máis. Para que? Para que marchen dai descontentos sin comer. Fan falta, ten que ir todo en proporción. Eu non sei se Moraña ten máis capacidade para atender a máis... Esa é a pregunta. Claro, hai un tope, non? Claro, evidentemente, temos un tope. Pois mira, desde que son alcalde do ano 2011, tuvemos un ano de 146, creo, lotes de carneiro. E aí superar eso era complicado pola organización, porque non tes, bueno, un concello pequeno, non tes unha organización, unha infraestructura, e era complicado. É certo que, bueno, estábamos ben, podías ao mellor incrementar un poquinho máis, pero, bueno, estábamos ao límite, por decirlo de alguna maneira, non? Porque, bueno, aparte, sabedes que se fai nunha carballeira e, claro, tamén tes un límite de espacio, non? Que non podes sobrepasar. Os carneiros se asan no mesmo lugar, tamén tes unha zona destinada para o asado dos carneiros, o sea, tes o espacio tamén xusto, a organización e tal. Pero, bueno, de todas formas, eu quero que sigan vindo máis a Moraña todavía. E non só ese día, sino o resto do ano, que poden comer carneiro en Moraña, non? Pero sí que é certo, ao mellor en concellos pequenos e onde tes un límite xa de espacio, porque, claro, non os vas a poñer noutra zona, sino a zona é ali. De feito, a festa, pois é o Carneiro Espeto, que está moi rico, pero tamén, bueno, Alfonso conoce a zona e non sei se algún de vos, pero a Carballeira pois tamén é un sitio, vamos, extraordinario, non? Para estar ali, o carneiro estar ali comendo. O entorno tamén efectivamente, claro. Solo temos un problema, o ano que chove, non? Que entonces sí que cambia moito, pero a carpa, o ámbito, pero non é o mismo, non é o mismo, non ten o mesmo sabor. Pero sí que é certo que a veces tes unha limitación de organización, de espacio, de infraestructura, de moitas cousas, claro, evidentemente, non? Pero bueno, hai que saber dosificalo tamén, e non só concentralo nese mismo día. No largo do todo o mes de xullo se está promocionando, hai un concurso de tapas de carneiro, aí nos restaurantes xa se empeza tamén a promocionar con máis ímpetu tamén a festa, a degustación e todo. Entonces, pois bueno, pero que veñan a Moraña, eu pido que veñan. O que hai que buscar, digamos, é variantes, non? Claro, sí, outras alternativas. O que non pode haber máis lotes, probablemente, o que na organización desde o propio concello non dá, pero bueno, hai un montón de restaurantes mesmo no casco urbano e na periferia, en moitas parroquias que teñen moito espacio para comer ese día. Visitas a festa, por exemplo, a veces coincide, que non sei se este ano coincide o carneiro. Con Santa Marta coincide sempre, con Santa Marta coincide sempre. Este ano coincide Santa Marta, Carneiro Espeto, e creo, se non me equivoco, a festa dos Muiños do Meño, que tamén atrae xente, que se organiza o Concello. Pero haberá xente para todo, vai haber xente para todos, o sea, vai haber xente para todos. Limitar as persoas? Non, se ti non podes limitar as persoas. Se ti non podes limitar as persoas que vayan ir a Moraña ese día. Non todos van a poder comer, ou algún traque igual vai comer a Lalín. Ou come unha tapa, en vez de comer nunha mesa, come nunha tapa nin bar, e probo. Os alcaldes non teñen tampouco ese poder para decir a que poden entrar máis. É evidente que hai festas que non teñen máis capacidade de crecemento, pero que están moi ben plantexadas, o que teñen que buscar probablemente é eso, ese tipo de variedades. Estou a pensar tamén da festa da, como se chama, aquí en Tui, a festa, por exemplo, a feira do cocido de Lalín, ten a capacidade que ten a comida oficial. Logo, evidentemente, claro, ti podes comer en moitos outros sitios, por exemplo, que probablemente sexa esa solución, a variedade. No, pero no caso de Moraña, por exemplo, a comida oficial xa está regulada, porque eso é, hai que inscribirse. Sí, o lote. Previamente, Vale,
sabes? O longo do mes de xullo, ademais. O risco pode vir en festas como a do Codillo ou como outras. Que pasoulle a Jorge Canda en Alama, claro. Donde se actúa sin saber a xente que vai a ir. Entón, ti compras unha cantidade X cunhas previsións e se ese día de repente che ven o doble de xente te quedas sin nada. A de Moraña é un risco moi controlado, porque ti pos un tope de carneiros unha semana antes o sabemos. Claro, e a xente ten adxudicado o lote. E aínda así hai moitísima xente que cada ano máis que o fai fora, é dicir, incluso que o levan e o asan no outro lado, nas súas casas ou noutros sitios. Claro. Sí, que realmente xente de Moraña non come ali, moi pouquiña xente. Os da zona comemos pouco ali ese día. Os de Moraña comen na casa. É como os de Lalín non comen cocido ese día. Mas ese é outro debate importante. É un debate interesante, pero imos deixarlo para o último bloque deste contrastes de hoxe, que imos agora mesmo a publicidade. Gañamos un minuto, pode ser, gaño un minuto e logo teño un minuto máis. Estou a negociar así en directo, como equipo. Así que ata agora mesmo. Entramos no último, no derradeiro bloque deste contrastes de hoxe, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, auditorio principal, en Canal Rías Baixas, falando de Galicia, terra das 1000 festas, feiras, verbenas, e paparotas. É un tema, evidentemente, de por sí xa, que move a ledicia, ao disfrute dos sentidos. Estamos a falar, lembro unha vez máis, con Luisa Piñeiro, alcaldesa de Moraña, Luciano Sobral, alcalde de Poio, Alfonso González, xornalista, Rodrigo Cota tamén, xornalista, Tino Rodiño, restaurador, empresario, que está aquí, decía ao principio, un pouco así de convidada de pedra. De eso nada, está a participar bastante, ademais, no debate. E precisamente quería recuperar aquí, neste terceiro e último bloque do programa de hoxe, algo que decía vostede agora mesmo na pausa publicitaria, no senso de que probablemente a importancia da internet na búsqueda das diferentes opcións de festa, porque falábamos de si se coñece ou non se coñece de abondo. Pois probablemente sí, e hai moitas posibilidades, ademais, a través da rede, de ter información o día, non? As redes están para todo, para o bo e para o malo. Evidente. O sea, xa sabes usar moi ben, senón, pois, oye, as cousas, sobre todo, pois, no que nos atalla a nós, non? Calquera persona escribe, podes ver ao teu restaurante, podes poñer unha opinión, boa mala, a que eles estimen oportuna. Normalmente sempre escriben os que non lles gusta, sempre máis cos que lles gusta. Porque dice que cando unha cousa che gusta, que lle diz a 2 personas, ou a 3, pero se non che gusta, que lle dices a 10. Entonces, eso, bueno, pues as redes sociales está eso, pero para as festas está ben, porque ti hoxe en día vas a internet e buscas festas en Galicia, o que queiras. Hasta hai unha aplicación de orquestas de Galicia, de todas as verbenas que hai en Galicia. E das festas, igual, ti, se queres ir a unha festa, ou se conquistar fechas en Galicia, porque eu antes de vir ao programa puxeme festas en Galicia, me madre de Dios. Saliron moitas que eu non conocía, non? Somentes, na provincia de Pontevedra, no mes de agosto, na provincia de Pontevedra, falase de 900 festas. Me parecen casas. Non, falo da provincia de Pontevedra, 900 festas nun mes, Alfonso, é unha barbaridade, por ver. Me parecen poucas. Somentes a provincia de Pontevedra, imagina entre as 4 provincias galegas, non? Pode ser unha barbaridade. Son moitas, Son moitas, pero me parecen poucas comparado coas que hai. Eu creo que ainda hai alguma máis. O 15 de agosto hai festas en toda... É dicir, as orquestas en Galicia que non traballa ese día, non traballa nunca. O que sí hubo foi que coa crisis económica moitas festas das aldeas, das pequenas aldeas, deixáronse de facer. Non sei se se recuperaron ou non, pero hubo, sobre todo, non a misa de mediodía, eso é sagrado e faise. A verbena nocturna. A verbena nocturna. A verbena que perdeu moito tamén por polas distintas alternativas que temos agora de diversión a xente xoven. Eu non tanto pola crisis, porque ao final, a ver, eu falo polo Concello, non, ali non pasou, sabes, conoce romerías como a de Santa Xusta, os Milagros da Son romerías moi potentes, non é o caso. Eu falo que se siguen mantendo, e festas, bueno, falo da miña parroquia, nos Souto unha festa familiar íntima para os 4 veciños que somos ali, síguese facendo. Eu creo que a xente xoven non acude tanto a esas romerías como facían, bueno, falo eu, pero falaba o alcalde de Pollo que decía que iba a romerías antiguamente andando, eu andando xa casi non fun, pero é verdad que
que agora a xente xoven non asiste tanta a romería, salvo algunha romería, por exemplo, pois eso, nas festas nosas do Carneiro, que hai unha tradición o sábado anterior que se chamaba antiguamente a festa da xuventude, si hai moita xente xoven, non? Pero xa, nas romerías das... Ni nas verbenas tampouco, Bueno, si, poñeronse moi de moda a xente xoven. Nas verbenas non hai tanto, As verbenas cambiaron. Hoxe, meu pai foi músico, non ten nada que ver cando meu pai foi músico, a hoxe que teñen uns escenarios, un montaje, trailers, autobuses, iban a Panorama, París de Noia, Olympus, Combo, calquera desas, esos arrastran público, a público xoven, teñen club de fans. Pero arrastran público que ven de outras provincias. Non, que vende, claro. E que ven incluso de León, de sitios así. Traen os seus propios fans. Antes, cando non era, non quero tirar os alcaldes das orellas, non é a miña... Tira. Todos os días. Antes da crisis, pois moitos non hai problema, Rodrigo pediu un par de pregóns, podemos seguir. No, pero antes da crisis, non me vou a personalizar en eles, non, pero antes da crisis fixeronse moitas grandes verbenas con grandes orquestas e grandes dispendios. Cando veo crisis, bueno, parece que paramos un pouquiño. Agora, como xa parece que estamos nun ano preelectoral, xa parece que algúns concellos empecen a traer as orquestas de renombre, non sei se é coincidencia, ou sorgeu, será coincidencia, non vamos a pensar mal, non traen orquesta nunhas para chamar. Non estou falando de pollo que non sei que entrai nin de Moraña, pero bueno, algún concello... Non te desculpes, deixa quedar. Xa hubo anos millores. A ver, no, pero sin embargo, creo que sí, que teño que decir que en algunhas parroquias, pois, festas, o que se chama festa patronal, pois, sí, que algunhas se deixaron de facer, sí, é certo. De todas formas, eso que apuntaba él, é verdade, que decir, nós somos unha potencia en orquestas, pero unha potencia nacional, porque, pero de verdade, gustará máis ou menos, se serás máis dun ou máis doutro, eso non ten que ver, pero ao nivel musical e de espectáculo que teñen, ríome eu de moitos grupos musicais nacionais que teñen fama e que están todos os días nas emisoras de radio. Aquí temos orquestas de primeirísimo nivel, gracias precisamente a ese entramado de festas donde se puliron e da que naceron, vale? E somos unha potencia en músicos. Non, vamos a ver, de feito, hai orquestas... E bandas de música, sí. As orquestas viñeron das bandas de música. É que moitos dos componentes hoxe en día das orquestas saíron da banda. Sí. Eu teño un sobrinho que está na orquesta, pois saiu da banda. Está en Marbella, como el, moitos que hoxe salieron e están aí. Bueno, sí, de feito, as grandes orquestas teñen un caché máis alto que a mellor un grupo punteiro. Sí. Pero eu sí penso que máis que as verbenas, que sempre funcionan, entre a xente nova habería que promocionar as... como se chaman? Joder, cando... As romerías? As romerías. Porque a romería é a nosa tradición, non? As romerías estánse facendo dende hai 1000 e pico ou 2000 ou máis, porque moitas romerías veñen, por exemplo, a de San Cibrán e moitas outras veñen dunha tradición prerrománica, non? Por eso hai ese componente medio religioso, medio pagano, no que tamén hai gastronomía e música, non? Eso é o que sí é unha mágoa que despois de 2000 ou máis anos facendo unha festa tal día ao ano, unha romería, que a xente vai ali camiñando e, bueno, pois hai un ritual e unha tradición, no que non, ni sequera hai que ser creente para participar deso, lógicamente, eu non o son e vou a algunhas cantas romerías, non? Si é unha mágoa que eso, pois, se vaya perdendo, ou que hai romerías que as que prácticamente xa non vai ninguén, non? Eso sí que, a min, eso, como galego, doeme porque que un chaval ou, vamos, xente nova teña que elixa, cando ten que elixir entre ir a unha romería ou ir a unha verbena, vai a verbena e non a romería, a min eso doeme. Ti estás a dicilo, perdón, ti estás a dicilo, por exemplo, polo caso recente de San Cibrán, da ermita de San Cibrán, que por exemplo, que está baixando moito a asistencia de público. Este último ano estivo ben, o
o ano pasado estivo ben. O ano pasado... Pero é que hubo anos que ibas ali e non había nadie. Este ano, bueno, non é que fora unha locura, pero bueno, ya. Estaba... Armenteira tamén este ano. Armenteira, por exemplo, non? Eso sí que é unha mágoa, porque non estamos falando... Sí, pero bueno, xente xoven sempre hubo moita. Era unha festa... Eso ten unha explicación. Eso foi así no momento en que a vida deste país pivotaba en torno á Igrexa Católica. Entonces, as celebracións... Sí, a ver... Estamos falando dunha tradición de 2000 anos. A tradición sí, pero non falo da tradición, falo do boom, falo do seguimento. Entonces, a ti pensa que ahora mesmo, por exemplo, a Armenteira. A Armenteira é un día de semana, non? É un luns. O luns de Pascua. Vale, nin é festivo, ni nada. Hai moita xente que está traballando que non pode ir. Antes, eso non importaba, ibas a Armenteira, era unha festa tremenda, todo eso. Eso foise perdendo. E con respecto á xuventude, a ver, a xente sigue indo por repetición. Se ti, teus pais te levaron de pequeno, e fuche moitos anos, cando chegas a unha edade determinada, non sei per que rememoras o que facías de neno. Entón, ti volves a ir, e falo por tradición, e gustache ter vos recordos. A xente xoven de hoxe non foi nese ambiente, foi pasando máis. E unha romería, claro, pero unha romería non lle di nada. En cambio, a Panorama tocando diñe máis cousas. Por eso van a Panorama. Unha persona con 20 anos non vai ao San Benito de Lores, o meu concello. Aclarado que hai. Pregou de ler, Non vai a Santa Lucía a Dena ou non vai a Moraña. O sea, nos antes, o sea, moita xente que nos queda cercano, que va a San Blas a Simes ou a San Benito a Lores, e viña a comer ali, ou a Armenteira, non? Xente, estou falando de xente maior refiro a xente de máis de 50, de 60 anos. Esa xente xoven, hoxe en día, non vai a San Romería, nin a San Benito, nin a San Blas, nin nada. Pode ir andando, pero non é ese público. O sea, a xente xoven, todo ten unha edad. Ti para ir a discoteca, podes ter 18, 19, 20 ou 25 anos. E podes ir con 60 anos, pero non é o mismo. Con 60 anos podes sentirte xoven, pero non eres xoven. O sea, podes sentirte, pero non eres. E non vas a disfrutar o mismo, porque creo que todo ten unha edad. Para ir á festa, para ir a verbeno, para ir a discoteca. Entonces, as romerías, claro, as romerías, a xente xoven, a miña filla, que teñen 21 anos, non lle digas ti para ir a misa, tal, porque... Pero a romería que ofrece? Solo os actos religiosos ou ofrece algo máis? A romería, en teoría, sempre estamos pensando no acto religioso. Despois hai algo... Non, pero ti, por exemplo, pero ti podes... Pero ti vas aos milagres da Mil, e non, tamén é todo religioso. Non solo religioso, tamén. Pero despois a redor deso hai algo máis. Claro, pois a mellor ese é o fallo, a mellor aí en Lores non hai algo máis. Hai algo máis, ti podes tomarte un pulpo, se queres, ou podes comer, ou podes beber un viño, podes... Como podedes aí a romerías? Rodillo, os furanchos de Lores vai moita xente. Non vos preguntades por que non vai nadie. Vai sempre, non? Os furanchos de Lores vai moita xente. Claro, a mellor... Se non te lle dá unha xente de beber... Falla, entonces, hai que falar cos curas que teñen que renovar un pouco, entonces, eso, ou buscarlle un aliciente. Eu digo, porque ahora é un grupo de mozos ali da parroquia de Combarro, están intentando recuperar este ano foi o primeiro ano, que era a romería da Renda, que coincide tamén coas cabezas, coas cabezas e, bueno, empezaron este ano e parece que xa hubo certo atractivo, e, sobre todo, xente xove. Pero, claro, se o que ofrece ir á romería solo é ir á misa das 9, das 8, que empezan 8, das 9, das 10, claro, ten que ter algo máis. Nos, cando íbamos á romería, ibas... Pois eso, un grupo de amigos, levabas a bota ou a agua, ou levabas unha empanada e comías ali o pulpo, estabas ali charlando. Pero non había nada máis tampouco, era comida. A comida, cuatro religiosos. Bueno, había música. Como hai ahora na romería, pero non hai ese atractivo, eu non vexo o que comentaba Rodrigo, non vexo na xente xove ese atractivo, ahora ese rango de idade, o mellor, dos 18 a 25 anos. Porque a forma de divertirse cambiou, antes era o que había. É que efectivamente, antes non había, podías ir a unha discoteca ou salir por aí. Se a de Moraña perdeu os Milagros da Mil ou se perdeu, porque aquí... Bueno, os Milagros da Mil non perdeu porque os Milagros da Mil, pois é unha festa religiosa. Aí vas tomar o pulpo, pero vas á misa tamén. Bueno, pero se ti... No, pero a mí o que me chama a atención nos Milagros da Mil chamoume a atención xa desde fai anos, é dicir, a cantidad de xente xoven
que si vai andando aos milagros de Andando, Amil, pero sí. non van andando por motivos religiosos, Claro, olvidémonos, no. non, Claro. pode haber un 10%. Van andando aos milagros de Amil porque van moitos en pandilla. Porque é unha tradición. A festa Claro, fan a claro, eles. eso Porque a sí. tradición é Pero, ir sin embargo, camiñando. outras Claro, romerías, Pero como a probablemente Santa ese Xusta, sí sexa que o baixou tipo de moito. banderín de enganche que está Claro. a citar Sí, porque, claro, Rodrigo, É de que hai que, religiosa. hai que traballar, ¿no? Hay que traballar en ela, independentemente das creencias de O cada primeiro quen. motivo foi religioso, e aí o Evidente. faz. E despois veu E que o pasa? resto. Nós íbamos sempre a andar, e comigo, pois, un grupo de xente, había crentes e non crentes, algúns íbamos a Claro. misa e outros non iban a misa. É que eso Pero de- é unha tradición é que que- quedou aí, claro. e sigue sendo. Meus que- fillos é ahora que- me piden ir comigo, Eso xa. de que o primeiro Pero motivo fora non hai- religioso non estou totalmente de acordo, porque Pois cando a sí, xente sí. ia a esas romerías hai 500, 600, 700 anos, ademais da misa, ia a comer, e había uns gaiteiros, e había... Pois, Pero ti ibas á misa. Pero ou ibas non, á misa. ou non, ou non. Mayoritariamente ou non. sí se iba, Non, eh? de toda a vida de Dios aquí en Galicia, ao mellor, a mitade, polo menos, dos Ou homens quedar quedan fora. no bar de Sí, enfrente. quedar fora. Cando as Fora ou mulleres dentro, e os nenos van a misa. Eso é na capilla. Por certo, había gaiteiros, bandas, Tamén. bandas Entón, excelentes quero de dicir, música. E agora, si ti lle quitas xa daquela, o componente festeiro a unha romería, Pero non teñen igual. a mitad da xente non vai. Porque, non teñen porque un vou ir a componente misa a festeiro camiñar igual. ali 7 Aí, kilómetros aí, monte arriba para ir a unha misa. Pero, Rodrigo, ahora hai un componente festivo, hai gaiteiros, hai bandas de música, e hai verbena. e hai verbena, e hai actividades pola tarde para os nenos, e hai un montón de cousas, pero creo que esa forma de divertirse cambiou nun No, determinado pero hai rango de idade, é verdad. ensinarlle aos nenos Eso e sí á que é xuventude certo, que eso que hai sigue que sendo forzar. divertido, porque Sí. unha cousa non deixa de ser divertida despois de 500 anos. No, eso No. según lle enseñes, Quero decir, está claro, claro. entón, Sí. hai que... Eso según nos eduques hai e que según obligalos, nos coño, enseñes, levalos por unha claro. orella e dicir aí... Obligaron non, pero Acabas de enseñalos. acabas de decir a clave Pero para que non enseñar, vayan. No, mira, pasarán, estarán, pero estarán ali fodidos todo o día, pero dentro de 20 anos collamos os Agradecerán, fillos e os levarán ali. Claro, porque ou como fomos, vamos a ver, cando eu era neno me levaban unha romería, eu non quería ir, joder. Pero unha romería, pero agora Pero cando ti eras Vou- neno, a oferta lúdica que había, Ir á contábanse romería? cos dedos dunha Bueno, man e sobraban no, dous no, dedos. xa daquela Pero hoxe xa- tes moita oferta lúdica diferente. Bueno, vamos Eso a é ver. distinto, cambiou moito o panorama, Antes ou ibas sabes? á romería ou quedabas na casa. eu sou ainda Sin son máis televisión novo e do sin que ti. nada. non o dubido, eu dou por feito que é Eu son así. un meniño. Dou por feito. No, quero dicir que o que é divertido sempre. É verdade que, claro, se ti colles a un chaval e lle dices ou vas á romería ou quedas na casa xogando a consola. Pois te dirá que queda na casa xogando a consola. O que hai tamén dicirlle, mira, tío, unha vez o ano, na vida, vaite ali, que tamén o vas pasar ben. Colle a 4 colegas, levo vos eu, pago vos os viños e un pulpo, estades ali e logo pago vos un taxi de volta, ou porque vou beber e non podo conducir. Vale, que pasades ben. E dai a 5, 10 anos ou 15, cando eles teñan nenos, eles irán tamén é o xeito de facer que, vamos a ver, como se manteñen as tradicións? Pasando de xeración en xeración, lógicamente. Senón non hai maneira... Pero tamén non te olvides dunha cousa, que todo morre tamén, as tradicións, As tradicións, ao final as que quedan... Están para morrer, Ao eso final, dende logo, as non? que quedan son O fin contadas. de cada tradición é morrer. As tradicións van morrendo tamén, Sí, a sociedade vai cambiando. Bueno, e- pero no caso do que estamos falando, non? Porque a mí que me digas, oye, pois facer unha alfombra floral o día do Corpus, bueno, pois a mellor esa tradición ten que morrer, porque non hai xente que este disposta a perder unha mañá aí para facer unha... É que, de feito, fanse moitas menos das esas días. Porque non é hai 10 divertido. anos ou 20 anos. Porque non é divertido. Non, ti colle un chaval de 18 anos e dille, mira, vas a coller flores, e logo vas a estar toda unha mañá ali... Unha noite, toda a noite falando. Toda a noite. Pero non é mesmo dicir, mira, vai a esa romería, vale pasar ben. Se non te gusta ou non eres crente,
tal. Vas beber, vas comer, vas escoitar música, vas estar cos colegas. E va a estar a Panorama. E vai ir o alcalde a saludarte, a facerte, a pedirte o voto. Joder, como é que queres? Entendes? Ou a alcaldesa, no caso das romerías ali de Moraña. Bueno, pois que máis lle pides a vida? Un día. É difícil vender eso. É complicado. É complicado. No, creo que é complicado todo depende do que se ofreza, do atractivo que teña, do atractivo. Una pregunta. Sí, pero se moitos pais non queren levar isto Una pregunta, festas, pero... Una pregunta para ambos os dous alcaldes, alcaldesa e alcalde. Pola súa experiencia, polo coñecemento, digamos, de campo das respectivas festas, ven menos xente xoven? Ven menos mocedade? Por exemplo, Eu, por exemplo, diferencio no meu concello. No Carneiro. No Carneiro, máis xente xoven. En cambio, nas outras... Bueno, máis xente xoven, pero de todas as edades. É unha festa que abranque un intervalo de edad moi amplio, non? Festas, bueno, en Moraña tamén temos outra gastronómica que é a do Porquiño a Brasa, que é organizado por unha asociación dali da parroquia da Mil, moita xente xoven tamén. E nas religiosas, pois evidentemente nos Milagros da Mil, si hai de uns anos para cá un gran repunte de xente xoven. A verdade é que sí, e sobre todo, como comentaba Alfonso, moita xente que vai camiñando, e cada vez se ve que vai camiñando máis xente e máis xente xoven. E despois, no resto das romerías, pois, a ver, eu distingo esa romería dos Milagros da Mil cun potente religioso moi forte, aínda que non todo o mundo que vai é creente, pero van camiñando a Mil. Sí, probablemente eu creo que isto é similar, pois o que podemos ver no Camiño de Santiago, igual, o sea, non só se va por un fin religioso e creente, non? Logo romerías, pois Santa Xusta, San Roque, que son así as máis grandes ali no noso concello, sí que hai unha disminución de xente xoven, evidentemente, que é a típica romería tradicional galega, pois de toda a vida, que tes a túa misa, pois podes ter a túa banda, tes os teus gaiteiros e podes tomar unha tapa de pulpo. Eso é o que te ofrece a romería galega tradicional, non? De moitos anos atrás. Aí eu creo que sí hai unha disminución na asistencia de xente xoven. No resto das festas, non, todo o contrario, é certo, sí. Eu que creo é que os xovenes tamén, quero dicir que todos tuvemos unha edad e a mellor hai cousas que para os xente xoven non é atractivo. Entras nunha edad, unha vez que pasas aos 40 para diante, ao mellor xa di, bueno, pois agora vou a, digamos que ao Mil para ir á misa. Creo que cada cousa no seu sitio. Nos, por exemplo, que é a procesión nocturna da Virxen da Mercé, que é o día 23 pola noite, pois ve moitísima xente camiñando, e aí de todo, efectivamente, pois hai máis de familias xa con fillos, xente xoven relativo, 40 anos, que van, que veñen camiñando desde Pontevedra hasta o Mosteiro de San Xoán, e desde Raxoa, desde Marín, e, bueno, a xente vai a eso, vai a camiñar para escoitar a misa das 12 da Mercé, e van para eso porque realmente do que consiste. Pero un pouco o feo que falábamos, eu creo que a romería ten que ter un atractivo para a xente que vai, evidentemente. Se un chaval xoven só vai ir á romería, non sei, de Lores, só para escoitar dúas misas, pois non irá. E que foi o que pasou na Renda? A Renda, pois, sí, hai ese día da Renda, hai misas toda a mañá e toda a tarde, pero vai a xente que vai a misa, porque outra cousa, comprar unhas rosquillas para traer para casa e pouco máis. Esos comillos, estábamos dicindo, pero esas festas a veces coinciden pola semana, non é día festivo, entonces é complicado que unha persona xoven, porque hoxe en día a xente traballa. Traballa, ou se ten o seu traballo. Bueno, tamén hai que non traballa, pero tampouco antes... Vale, porque os tempos, efectivamente, porque a sociedade cambiou e os tempos cambiaron, pero as cabezas sempre foron o lunes de Pascua. Pero, por exemplo, os universitarios, por exemplo, marchan normalmente xa o lunes á tarde para a universidade, entonces, ao mellor, pois claro, xa non van ir ás cabezas, é dicir, non van andando abaixo tal, non van. Porque a sociedade cambiou. A ver, fíxose máis laica. Que pasaba antes, por exemplo, en Semana Santa? Todo o mundo iba a Semana Santa, porque non había outra cousa. Non había outra cousa. Incluso non había ni televisión, que che poñía música clásica. Co cual, o maior espectáculo que podías ver era a misa de Semana Santa e a procesión. E te olvidas. Hoxe a xente vai de viaxe, fai puente, entonces é normal, non? Pero como un espectáculo, non como religión. Estás traballando non che damos día libre. Claro. Depende, as cousas... É complicado. Todo cambiaron. O mundo cambia, ten que cambiar, non pasa nada. Eu, sin embargo, eu vexo que cada vez as romerías, para min, están tendo... Na vosa zona?
No, eu creo que incluso en xeral as romerías están volvendo a ter certo interés na xente xoven. É a miña opinión, o que eu... A ver, non pasa nada, porque se desaparece unha romería vais a facer unha festa gastronómica. Vai haber sempre vai haber unha alternativa. Vai haber plan B, fijo, eso olvídate. Festa do pulo, o sea... Sí. De todo vai haber. Eu antes falábase do tema da festa da Arminteira. Este ano, o día da Pascua, foi un día fatal, pero en xeral, na Arminteira é sempre xente. Pode haber máis un ano que outro, pero ali sempre hai xente. Era máis xente da acampada, xa o ano pasado non había tanta xente como fai anos. No, pero fai anos había igual, sempre iban. Bueno, hubo moita xente, pois, de Deno, de Villalonga, ou incluso de Grove. Por ali arriba este ano, pois a verdade non vin subir nin a maiores, nin a pequenos, nin a nadie andando. Sempre subían este ano, bueno, o tempo estuvo malo. Moi malo. Pero non acompañou, pero é verdade que debe ser un dos anos que menos xente vin subir. Sin embargo, para nós, como negocio, foi un dos anos moi bons, buenísimo, non? Con respecto ao ano pasado que está, o sea, foi un día malo climatológico, pero económicamente foi bo. Porque a millón seguramente os que foron escoitar unha misa foron a comer ao teu bar, a mear, claro. Tuveron, claro. O grave de todo eso, que non nos falamos e temos que rematar, é simplemente que vai a ser das festas galegas agora que non hai pulpo, e que o pulpo está polas nubes. Bueno, mira o que pasa no San Froilán, que renuncian os que ese é un problema. Sempre quedará o churrasco, pero... O que non entendo é como o polvo está tan caro si o 90 e pico % do polvo que se vende en Galicia non é galego. É dicir, joder, porque como aquí hai pouco polvo, non suben o precio do polvo marroquí. Claro. Pois non, bueno, pois vale. Iso é como se vas a alquilar unha habitación no mes de agosto a San Seixo. Vas a pagar cara. Se vas no mes de enero vas a pagar a cuarta parte. Os marroquíes e os mauritanos aprenderon. Bueno, eu como xa probablemente será a miña última intervención, quero convidar a toda a xente que veña a Pontevedra, as festas gastronómicas, temos o caldo en Mourente, temos a orella en Lérez, a Feira Franca. Tamén, bueno, Feira Franca, lógicamente, e logo tamén que vayan a Pollo, que a miña terra nai, e que vayan tamén a Moraña, a ver se me fan pregoeiro tamén. A ver se estás traballando ben, Estou traballando ben, non, pero... Empezaches ao principio... Pero, non, pero agora estou falando totalmente en serio. A ver. É dicir, non hai concello no universo, para min, mellor que Pollo, Para min, non o hai. Alcalde, e agora xa non renuncio a ser pregoeiro. Pero, é verdade. Non o coñece pouco Moraña. Pero non o coñezo tanto, pero as poucas veces que estive ali, disfrutei Estuveche algunha vez na festa do Carneiro Espeto? No, pois mira, este ano ten que ser o primeiro. Este ano ten que ser o primeiro, É imperdable. Acórdate de invitado. Aí te espero. No, xo invito hoxe aquí, Ali terás o teu plato tamén na mesa. Estamos fora de tempo, absolutamente fora de tempo xa. Así que, sin máis, renuncia a ser pregoeiro, probablemente confórmese con ser fillo adoptivo. Unha fórmula así. Suficiente. Está bondo, non? Vale. Moitísimas grazas aos cinco. Foi un auténtico placer esta tertulia de hoxe, esta charla, a propósito de algo tan intrínseco de nós, tan no nos ADN, como as festas, as feiras, as verbenas e as paparotas. Deso falamos hoxe con Luciano Sobral, Luisa, Luisa Piñeiro, Rodrigo Cota, Tino Rodiño e Alfonso González. Moitísimas grazas aos cinco. E ata a vindeira semana aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Boas noites.